a triste novidade desta visita á Cámara, unha vez máis, foi que lamentablemente non houve novidade. Xa estamos afeitas e afeitos a que para nos vir aquí se xa sair con as esperanzas rotas, sair indignados, e unha vez tras outra. Non foi unha vez, non foron dúas, non foron tres, esta é a cuarta vez que saímos desta Cámara con este sentimento de frustración, de rabia e, sobre todo, de dor. De dor por persoas que están sufrindo, por persoas que están en situacións moi graves e por persoas hacia as que determinado grupo desta Cámara, o Grupo Popular, non manifesta absolutamente ninguna empatía. Lonxe diso, parece que atopan algún tipo de placer en acrecentaros a súa dor. E iso para non ser absolutamente intolerable. O que hoxe votou o Grupo Parlamentario Popular en esta Cámara é exactamente decir o contrario do que dictamina o Tribunal Superior de Justicia de Galicia nunha sentenza firme do día 20 de maio, na que di que o dereito á saúde é un dereito prioritario que está por riba de calquera outra consideración económica, e establece claramente o Tribunal, o Alto Tribunal Galego. Hoxe asistimos con perplexidade ao espectáculo de ver ao grupo que apoia o goberno votar en contra do que afirma unha sentenza judicial firme do máximo tribunal galego. Non damos crédito, sinceramente non damos crédito. E insistimos, só podemos vivir como unha nova agresión, só podemos vivir como unha nova un novo xeito de infligir unha dor gratuita, gratuita e injustificada. Esas son as sensacións que podemos transmitir despois desta votación. Gracias. Chámate antes. Chámate. Pois logo non se volva.